Paso a darlles conta dos principais asuntos que constitúen a axenda política que Marea levará ao Parlamento ao pleno da semana que ven, o primeiro pleno deste novo período de sesións que comeza agora a fines de xaneiro. E o primeiro que vamos a levar ao Parlamento é unha reflexión política xeral sobre a deriva á dereita, máis se cabe, unha deriva que ademais deso entendemos que é autoritaria e insolidaria por parte do Partido Popular, por máis que Feijóo faga numeritos por vestirse de centrista. Nos entendemos que o xiro que escenificou a Convención do Partido Popular este fin de semana consolida unha tendencia en Galicia, unha tendencia que en Galicia xa é goberno desde hai tempo, gobernar para os ricos mentres se recorta a xente normal e ademais se amordaza a todos aqueles que non pensan diferente simplemente por pretender denunciar as injustizas sociais, favorecer as empresas privadas dos amigos para facer negocio a costa do público, recortando en dereitos fundamentais para que unha parte do que había destinado eses dereitos fundamentais acabe no peto duns poucos. Ademais, o que acabamos de ver este fin de semana na Convención do Partido Popular supón a certificación, a carta de natureza desa relación a tres, desa sorte de trío reaccionario, unha relación baseada nunha promiscuidade coa ideoloxía da extrema dereita, que ten como consecuencias a inoculación dun virus no Partido Popular de deriva completamente, na nosa opinión, autoritaria e contraria aos dereitos fundamentais e aos valores democráticos. E esta é a razón pola que nos queremos traer precisamente este debate á Cámara Galega. O Partido Popular en España decidiu saltarse un cordón sanitario que en toda Europa se estableceu arredor das forzas de extrema dereita, de hallalas nos parlamentos e nos gobernos, e o Partido Popular, seguindo o peor dunha tradición que parece que nunca lle acabou de acabar de convencer a apartarse do franquismo, dos tintes autoritarios dos que bebía unha parte do seu ideario político, recupera agora con esta sorte de promiscuidade ideolóxica unha serie de principios, unha serie de valores de acción de goberno que para nós poñen en risco verdadeiramente os alicerces da nosa democracia. Ben, nós queremos traer este debate á Cámara Galega porque queremos prever esa enfermedade no noso país e, polo tanto, queremos que queden algunhas cousas claras, porque para nós, desde logo, esa relación asentada a tres do que forma parte da extrema dereita ten tres consecuencias fundamentais para o noso país. En primeiro lugar, a posta en cuestión de dereitos fundamentais, que hasta agora todo o mundo daba por asentados, particularmente o dereito a igualdade das mulleres con relación aos homes, e o dereito que todas e todos temos por medio da acción pública de establecer medidas de acción positiva, de discriminación positiva para acabar cas desigualdades históricas das mulleres. En segundo lugar, o recorte de liberdades públicas, algo que xa se evidencia tamén cada día máis no programa dese partido da extrema dereita e que non se cortan en anunciar e en enunciar. E en terceiro lugar, a amenaza do autogoberno de Galicia, enunciado explícitamente nunha forza política que quere a supresión das autonomías. Pois ben, nos levaremos este debate á Cámara Galega, abriremos un debate no que nos plantexaremos se é lexítimo en términos democráticos chegar a acordos con forzas políticas que desprecian abertamente os dereitos fundamentais e particularmente os dereitos á igualdade entre mulleres e homes, e así mesmo tamén en relación a esta deriva da práctica política do Partido Popular, lle preguntaremos a Núñez Feijóo se ten pensado parar xa dunha vez de recortar dereitos fundamentais e de carácter social á cidadanía galega. Levamos un bloque de asuntos de carácter sanitario, tamén porque nos entendemos que esta é a axenda política, sin dúbida, non solamente da semana, sino que está sendo a axenda da legislatura. Vivimos un maltrato sanitario por parte do goberno de Núñez Feijóo que é continuado e que se evidencia día a día no deterioro dos servicios de carácter esencial na sanidade, na atención primaria, na saturación das urxencias, nas listas de espera inaguantables, na sobrecarga asistencial dos profesionais, na súa propia precariedade, e isto dá lugar a un deterioro da saúde do noso sistema público e un deterioro da saúde da xente en xeral. E o único despreocupado por esta situación é o goberno Núñez Feijóo, porque estamos vendo que a xente está na rúa defendendo que para eles e para elas é básico o dereito á saúde, e por eso nós tamén nos sumamos á manifestación que terá lugar este xoves en Vigo en defensa precisamente do sistema sanitario. Pois ben, traemos a colación disto dúas iniciativas. A primeira delas unha batería de medidas para dignificar a atención primaria do noso país, que supoña a mellora das condicións laborais do persoal sanitario,
a dotación de máis prazas para poderlo facer, a dotación de máis recursos materiais para poder facelo e unha mellora tamén da xestión, porque non todo é cuestión de cartos, é cuestión tamén de saber xestionar ben, de saber planificar, algo que na EOSI de Santiago queda moi claro que non saben facer, e por iso tamén outras nosas iniciativas ten relación ca xestión dos servicios de urxencias. Saben que levan 11 días en folga aquí na EOSI de Santiago sobre ese particular e nos queremos traer esa problemática ao Parlamento, máis alá do caso concreto da área de Santiago tamén sobre unha mellora dos servicios de urxencias no conxunto do noso país. Tamén preguntaremos por outra cuestión que está relacionada con isto, ten que ver co ámbito sanitario, que é o modelo de xestión do Servicio de Transporte Sanitario Urxente Terrestre en Galicia. É dicir, o traslado de persoas doentes, o traslado co sistema de ambulancias, non está funcionando ben, está habendo problemas, está habendo carencias e non queremos que pase ninguna desgracia como consecuencia do mal funcionamento do sistema e por eso traeremos aquí esa cuestión ao Parlamento para intentar solucionar ese problema que non queremos que se convirta en drama e advertímoslo xa antes de que pase. Outro bloque de asuntos que para nós é fundamental é o bloque do dereito á vivenda e o urbanismo. Como saben, a emancipación da xente moza das vivendas dos seus pais e das súas nais prodúcese en Galicia nunha media dos 31 anos, algo que fai imposible o plantexamento de calquera proxecto de vida e desde logo tampouco a emancipación vital ou a responsabilidade parental, materna ou materna a hora de establecer unha posible planificación dunha familia con esas datas de emancipación. Existen ademais problemas graves, evidentes, de especulación no precio da vivenda, non xa en venda, sino tamén do alugueiro. Os incrementos medios nas cidades galegas no último ano foron superiores ao 16%, con picos en algúns lugares que chegaron casi ao 30 ou 40%, e nos pensamos que a situación é inasumible desde o punto de vista dun poder público que se queda mirando, esperando a que uns poucos especulen cun ben que é básico. Isto non é simplemente unha sensación. Existen ademais datos oficiais do Consello Xeral do Poder Xudicial que apuntan que no último rexistro con datos oficiais xa coñecidos, mentres a tendencia no conxunto do Estado é a baixa dos desafiuzamentos, na Comunidade Autónoma de Galicia soben eses desafiuzamentos de impago por alugueiro, non por impago en caso de hipoteca, sino de alugueiro. Por lo tanto, un sector que se formulou como alternativo á compra de vivenda está neste momento sendo pasto da especulación. Pois ben, queremos que se interveña aquí, traemos unha proposta concretamente en relación ao pago do IBI de grandes propietarios de vivenda baleira. Non se trata dos particulares, se trata de grandes sociedades, de empresas que teñen un número importante de inmobles parados, esperando para especular con eles ou impoñendo uns precios que son completamente abusivos. Tamén, en materia de urbanismo, queremos tamén traer aquí a denuncia da situación de especulación urbanística que se está producindo neste momento en Mos alrededor da cuestión da cidade deportiva do Celta, algo que nos parece tamén indispensable. Unha boa planificación do territorio, unha boa planificación de recursos debería dar lugar a que non se especulase co solo tampouco iniciativas destas características. Algo que ten que ver tamén ca relación coa vivenda e que pasa dentro da vivenda ten que ver tamén ca pobreza enerxética. E a alza dos precios é algo que sufrimos todos os consumidores e todas as consumidoras. Esa estafa masiva dos recibos a fin de mes e a falta de información sobre cal son os nosos dereitos e particularmente os nosos dereitos tamén en relación ás tarifas eléctricas e por iso a moción que traeremos esta semana ten que ver precisamente con esta materia. Finalmente, tamén relacionado ca electricidade e tamén co emprego e o sector eléctrico, traemos outra cuestión. Acabamos de coñecer, como vostedes saben, a aprobación do acordo de Alcoa á espera do investidor. Xa saben que a posición política de Marea é que en caso de que non apareza ese investidor, o goberno debe de actuar con firmeza, actuando conforme o artigo 128.2 da Constitución. A intervención é algo non solamente posible, sino tamén nestes casos desexable. Así o avala tamén a Comisaria Europea de Competencia como unha medida legal e perfectamente razonable e que, por lo tanto, viabilizaría o emprego e o futuro dun sector industrial. Ben, agora sabemos que estamos contra o reloxo e que é necesaria, máis alá da cuestión concreta da Alcoa, a regulación do sector eléctrico de toda a electrointensiva, porque senón as consecuencias para o conxunto do sector serán tamén imparables e irremediables. E me estou referindo tamén a outra industria que ten importancia no noso país e concretamente na comarca da Costa da Morte, aínda que tamén na comarca da Coruña. Estamos falando do futuro industrial de Ferroatlántica.
e por iso plantexamos tamén unha pregunta urxente ante a parada de fornos en Ferroatlántica, preguntando a Xunta de Galicia que actuacións pensa desenvolver para evitar esta situación e as súas consecuencias. Nos pensamos que estes temas son os que marcan neste momento a actualidade política do noso país, e se en algún caso non a marcan, a Marea quere marcar a prioridade política, e por iso son os temas que traeremos a semana que ven ao pleno do Parlamento. Se queren formular alguna cuestión. A pregunta, Feijóo, como dixen antes, está relacionada co recorte de dereitos, e o literal da pregunta é cando vai parar de recortar dereitos á cidadanía galega. Hai unha iniciativa aparte. Sí, unha iniciativa aparte, concretamente unha interpelación parlamentaria na que buscamos un primeiro debate co Goberno sobre este particular, tendo en conta ademais que varios dos seus membros se mostraron favorables aos pactos con Vox, que despois na seguinte sesión plenaria daría lugar a unha moción que xa debatiríamos todos os grupos. De tal maneira que nos pretendemos que este debate se abra ampliamente, en primeiro lugar co Goberno e en segundo lugar con toda a Cámara, para que todos os partidos políticos teñan a ocasión de pronunciarse que é o que pensan deste tipo de pactos, que é o que pensan deste tipo de acordos que supoñen a legitimación nun Estado democrático de valores non democráticos, e se pensan eses partidos, esas forzas políticas que neste momento representan a cidadanía de Galicia, que paga a pena pagar ese prezo por entrar nun pacto de goberno. A interpelación vai dirixida ao goberno no seu conxunto. É o goberno, como saben, quen ten a facultade de escoller a quen pon a debatela. Desde logo, un dos principais artífices desas intervencións xa no primeiro momento foi Alfonso Rueda, co cal sería interesante que Rueda nos dese tamén a súa opinión sobre o particular. Evidentemente, por eso fiei expresamente isto, porque as privatizacións e os recortes forman parte dun programa neoliberal que unha das correntes, ou é a corrente fundamental que a nivel económico está detrás do pacto coa extrema dereita. Por lo tanto, unha política notoriamente insolidaria, unha política que ademais desvía recursos da pública para o beneficio duns poucos na privada, por lo tanto, nós non compartimos esas medidas que son aplaudidas por ese trío que nese momento xa goberna a Junta de Andalucía. É algo que nos parece que o seu asentamento e a súa legitimación pode abrir a porta a situacións ainda peores, na medida en que se dá carta de natureza e na medida en que esas políticas económicas vayan acompañadas, como parece que todo indica, de políticas que buscan a restricción das liberdades públicas e de dereitos de carácter fundamental. Falamos, insisto, unha vez máis, de valores materialmente democráticos. Falamos da igualdade entre mulleres e homes, falamos dos dereitos das minorías, falamos dos dereitos dos máis débiles.